señor Feijóo, non me vai distraer. Non me vai distraer. Faga como facemos nos, como fixemos en Sevilla. Votalo fora do partido e, sin lugar a dúbidas, votalo dos seus cargos que non tiña. Faga vostede o mesmo. Empece por depurar as persoas que están imputadas no seu partido e que forman parte dunha auténtica trama, señor Feijóo. Unha auténtica trama. Cando eu viva en Madrid ou cando seña algo noutra federación, me pedirá responsabilidades. Si quere tamén, eu comparezco aquí para rendirle contas. Pero agora, señor Feijóo, tócalle a vostede. Toca de explicar aos galegos e as galegas que está a pasar nese partido que semella estar pobre, señor Feijóo, con corrupción, con financiación irregular, señor Feijóo, e con unha trama absolutamente corrupta. Estamos de acordo en todo o que está a decir. Claro que sí, señor Feijóo, lea as propostas que facemos, tamén as que teñen que ver co azoramento. Lea esas propostas, señor Feijóo, que semella non coñecelas, pero a cuestión está se se toma en serio isto da corrupción, se que se toma en serio isto, señor Feijóo, e que vostede ten que tomar alguna medida exemplarizante, e que a consellera de Benestar e de Traballo, señor Feijóo, algo tiña que saber sobre o que estaba pasando nos cursos de formación. Volvo a dicir, Marcial Dorado e Pachi Lucas eran os seus amigos, señor Feijóo. Vostede sabía algo da súa trama ou non? Ou que vostede cree que é creíble que nos diga que o seu amigo non coñecía nada do que estaba a facer? Señor Feijóo, hai financiación irregular no seu partido? Señor Feijóo, que está a pasar en Galicia? Señor Feijóo, vai a cesar a consellera de Traballo por responsabilidades políticas, non por responsabilidades xurídicas, señor Feijóo. E vostede, señor Feijóo, que semella ser un auténtico César, vai tomar alguna medida exemplarizante ou vai seguir así, con este totum revolutum no que pretende salpicar a todos e a todas, señor Feijóo? E insisto, e volvo a repetir, é falso que vostede fora o que denunciou o que pasa na trama de corrupción. Por moito que repita a mentira mil veces, non se convirte en verdade, señor Feijóo. Tome medidas e rinda contra. Creo que lle toca.